Datas demostran que todos os esforzos contra a violencia machista son poucos. A loita súmanse agora os traballadores sociais con gardas de 24 horas. Raquel Rosa, en que consiste o seu papel? Agora non lo voy a explicar, Fran, moi bons días, Nerea Fernández, que é a coordinadora deste programa de quenda de garda social, pero hai que partir dunha base, e é que dende que a vítima decide denunciar é fundamental que se lle dea apoio inmediato e que así o sintan tanto ela como todas as persoas que dependen dela, non só os seus fillos, senón, por exemplo, persoas as que las coidan ou outro tipo de persoas dependentes. Para coñecer exactamente que como funciona esa quenda, como vos dicía, acompáñanos Nerea Fernández. Nerea, moi bons días, grazas por estar con nós. Moi bons días, gracias a vos. Estades agora mesmo, Nerea, en período de formación. En principio, este programa podería comezar xa a funcionar a finais deste mes, pero o primeiro que se me plantexa a min é que podedes facer os traballadores sociais que non fagan outros colectivos por esas vítimas de violencia machista. Os traballadores sociais é unha figura indispensable no canal da responsabilidade en contra da loita da violencia de xénero, desde a detección, desde a figura da detección, do apoio, do tratamento e do seguimento. E unha figura indispensable para o acompañamento social e o apoio nesta toma de decisións, para que elas tamén sexan capaces de identificar a situación na que están vivindo, para que elas tamén inicien o seu proceso de recuperación. Digamos que o que ides facer agora mesmo vai ser complementario, porque cando falamos de apoio moitas veces pensamos nos psicólogos. Dende o Colexio de Psicólogos de Galicia tamén puxeron en marcha un programa semellante. Non se solapa, non? Quero dicir, todo é preciso. Non, ademais, traballar en equipo multidisciplinar é super necesario. O traballo social o que fai neste eido é un acompañamento en todo o proceso, non? E ademais tamén proporcionar asesoramento e información, quizáis, pois de recursos de axuda, itinerarios de axuda, e ademais de recursos de protección, que tamén son moi necesarios, non? É dicir, a vítima non terá que ir a ningún lado e iredes vos a ela, que iso tamén facilitará o seu proxecto. Pero penso eu, como se porá en marcha este tipo de servizo? Que acontece cando se detecta un destes casos? Quen vos avisa a vos? Pois esta quenda, en principio, as persoas que teñen que activar este servizo son os corpos de seguridade, os corpos e as forzas de seguridade e os xulgados en materia en competencia de violencia de xénero. Estos profesionais son os encargados de activar esta quenda a través do teléfono da muller, que é un teléfono tamén 24 horas, que funciona outros 365 días do ano, e a través deste teléfono da muller activarase os profesionais e as profesionais da Garda de Traballo Social para que acudan a diferentes escenarios. Pois pode ser en sedes policiais ou tamén directamente no domicilio da familia, non? Das mulleres e dos menores ou persoas dependentes ao seu cargo. É dicir, que o traballador ou a traballadora social se desplaza ata ese lugar inmediatamente e ali que fai? Con detección, creo que chamades vos, ou un informe do que se atopa? Non, a disciplina de traballo social sí que engloba esas ítems, non? Pois a detección, o apoio, o seguimento. Nesta quenda, como unha quenda puntual e de emerxencia inmediata, é un apoio, fundamentalmente un acompañamento. Neste proceso no que esta quenda vais activar nun momento posterior a unha agresión violenta ou un momento pois de violento. Entonces, os profesionais que activan esta quenda son os que les entenden que deben de activar pois, ou a quenda de psicoloxía neste caso, nun estado de contención da persoa ou da vítima, ou un estado pois, que mellor necesite o xestionar ou asesorar ou informar ou un acompañamento de recursos ou un acompañamento social neste eido. Entón, que se fai unha intervención pois, segundo a causística da situación. Agora mesmo estáse formando o persoal que vai formar parte, valga a redundancia, desa quenda. En que consiste esa formación? Esa formación xa rematou fai 3 días ou 2 días. Esta formación é unha formación potente e indispensable para formar parte da quenda, e é unha formación na que se basa sobre todo no entendemento da violencia de xénero, dos ciclos da violencia, do difícil, do entendemento do difícil que é rachar con esta situación, tamén de facilitar técnicas ou habilidades de traballo social para as profesionais, para as que se poñen en práctica, bueno, tamén a palabra autocuidado, non? A formación un pouco é isto.
Nerea, por estar con nos esta mañá. A vos, moitas gracias. Eran as palabras da coordinadora desta quenda, que en principio se porá en marcha xa a finais deste mes de xuño. Semella que todos os recursos son poucos para acabar con esa lacra. 1000 mulleres asasinadas pola violencia machista desde que comezou a contabilizarse.